Bueno, antes de comezar formalmente coa convocatoria, queremos informar a toda a corporación e máis a veciñanza en xeral que agora mesmo hai unha avería importante na rede de suministro de auga potable. Están xa os técnicos traballando en solucionala, pero, bueno, é unha avería grande que probablemente tarden aínda unhas horiñas en reparar. Están afectadas distintas zonas, tanto da parroquia de Serres como de Muros. Rompeu unha baixante un pouquiño por debaixo do Eroski, e, bueno, son máis de 6 metros de tubaxo que rompeu e están reparando e vailles levar bastante tempo. E, ademais, contamos vos a todos que hoxe temos a fachada do Concello iluminada en verde. Para quen non o saiba, hoxe o Día Mundial das Enfermidades Raras é unha forma de visualizar estes problemas. Ben, damoslle agora entón paso ao primeiro punto da orde do día da parte dispositiva. Aprobación das actas anteriores, número 1 do pleno extraordinario do 22 de xaneiro de 2024 e da número 2 do pleno ordinario do 25 de xaneiro de 2024. Algo que engadir ás actas, Partido Popular? Sí, eu quería preguntar primeiro, creo que este é o pleno número 3, non? Na convocatoria pon número 4. Este é o 4, hubo un extraordinario. Sí, xaneiro. É que hubo 2 extraordinarios e un ordinario. Eleccións, ordinario e este. Vale, sí. Entonces nada. Sí, Nos queríamos facer algunhas observacións á acta número 2. No primeiro párrafo da páxina 6 di que a señora Monteagudo di que no ano 2017, cando se aprobou o plan de usos de Porto polo BNG, eu dixen gobernando neste Concello unha escisión do BNG. O noso grupo na oposición instou o que a presentar o goberno local a presentar alegacións, o que decía, e despois seguido di que aínda que non están seguros de que isto se chegara a facer, o noso goberno conseguiu que non dixemos isto de estar no poder. E no primeiro párrafo da páxina 7 tamén dixemos que durante o seu goberno, facendo referencia ao convenio sobre as zonas de pesca no Porto de Muros e ao saneamento no Porto de Esteiro, que tampouco o pon. Vale. E por último, pois a moción de urxencia que presentamos non se titulaba sobre a presenza das carrilanas en Fitur. Era unha moción de apoio á Asociación Cultural Carrilanas de Esteiro. Eu trouxenlle unha nota ao secretario, se quere. Pois atenderánse esas modificacións e nada. É doado de comprobar co audio, non hai problema. Señor Lago Álvarez, algunha engádega, algo que dicir sobre a acta? Simplemente a acta relativa á elección de componente da mesa electora non nada que argumentar. Votarei a favor. En canto a acta segunda, con outros temas, me vou abster. Non estou conforme con todo o dereito que ten o señor secretario accidental, conforme o decreto 128/2018, polo que se regula o réxime xurídico dos secretarios, etc. Non estou conforme ca redacción. Consecuencia, me vou abster. Por algún motivo en concreto ou...? Non estou conforme ca redacción. Simplemente. De acordo. Por unhas ou por outras non estou conforme ca redacción. Pois, cada un é moi libre de decidir. Señor Torea? Nada. Ben, algo máis? Non, nada máis, gracias. Ben, pois pasamos a votar entón. Votos a favor, perdón. Sí, por separado. Votos a favor de aprobar a primeira das actas, a número 1 do pleno extraordinario do 22 de xaneiro, a relativa ás eleccións. Ben, voto. Ben, vale. Abstencións? Bueno,
Queda aprobada por unanimidade. Bueno, vamos a repetir a votación. Votos a favor de aprobar a primeira acta. Soy. Abstencións? Ben, queda aprobada a acta. Pois pasamos agora a votar a acta número 2 do pleno ordinario do 25 de xaneiro de 2024. Votos a favor? Cas emendas. Sí, coas emendas. Abstencións? Servidor. Queda tamén aprobada a acta. Ben, pois entón pasamos ao segundo punto da orde do día, declaración institucional con motivo do Día Internacional da Muller, 8 de marzo de 2024. Voulle pasar a palabra á concelleira de Muller e Igualdade, Maruxa Martínez Romaní. Paso a ler a proposta da declaración institucional con motivo do Día Internacional da Muller, 8 de marzo de 2024. O 8 de marzo é, dende hai máis de 100 anos, unha data internacional de reivindicación e loita pola igualdade de dereitos das mulleres. Reivindica e visibiliza a loita das mulleres polos seus dereitos, a participación e o recoñecemento na sociedade e o desenvolvemento íntegro como persoa en pé de igualdade cos homes. Esta é unha proposta herdada das feministas como Clara Zetkin, que en 1910 impulsaron tal data e que posteriormente foi institucionalizada polas Nacións Unidas en 1975, proclamando o 8 de marzo como Día Internacional da Muller. Desde ese momento é unha data na que poñer en valor os avances que se conseguiron nos últimos anos, mas tamén de reivindicación polo que queda por conseguir. Exemplo disto é como nos últimos anos a forza do feminismo galego conseguiu desenvolver movilizacións absolutamente históricas, nas que o noso país amosou o seu compromiso coa construción dunha sociedade máis xusta. Avanzamos cara ao inconformismo e a convicción de milleiros de mulleres e de asociacións e grupos de mulleres que contribuíron a facer do feminismo un movimento cada vez máis hexemónico e que defenderon co seu esforzo e mesmo coas súas vidas a conquista de novos dereitos. Mas sabemos tamén que o mundo vive un momento de profundas transformacións sociais e económicas e que históricamente cada crise foi aproveitada polo patriarcado para se fortalecer. Hoxe en día, máis os avances que temos conquistado, estamos a ver que os dereitos tamén se poden perder. O cuestionamento da existencia da violencia machista cando estamos a ser asasinadas ou violadas, o cuestionamento dos nosos dereitos sexuais e reproductivos ou o intento de normalizar que sexan os nosos lombos o que soporten as degradacións do sistema dos servizos públicos son perigos que están vixentes. Neste senso, máis os dereitos conquistados nas últimas décadas, grazas á loita feminista, é preciso seguir impulsando medidas encamiñadas a garantir o cumprimento dos dereitos e obrigas recoñecidos a día de hoxe na legislación vixente. Impulsar novas políticas e seguir a traballar de maneira transversal en todos os ámbitos para conquistar novos dereitos e impedir calquera retroceso nos xa recoñecidos. Compre lembrar que ao longo da historia os nosos dereitos avanzaron grazas ao inconformismo e á convicción de milleiros de mulleres e de asociacións que contribuíron e contribúen a facer do feminismo un movimento cada vez máis hexemónico. Desde o Concello de Muros expresamos o noso firme compromiso coa protección dos dereitos das mulleres, coa igualdade real e efectiva entre mulleres e homes, así como coas políticas públicas encamiñadas a resolver as desigualdades materiais, simbólicas e de valor ás que se enfrontan as mulleres. A desigualdade entre mulleres e homes é un problema estrutural que exixe unha resposta social forte. Por iso é necesario, neste 8 de marzo, recoñecer os dereitos conquistados, recoñecer a fortaleza do feminismo galego e apoiar as súas mobilizacións públicas. Procuremos unha sociedade na que impera un modelo coeducativo enfocando a ruptura dos estereotipos de xénero, así como os valores como o respeto á igualdade e á diversidade. É o momento de sumar esforzos e seguir traballando conxuntamente para conseguir que a igualdade sexa unha realidade instaurada nos 365 días do ano, mentres seguiremos traballando pola conquista e defensa dos dereitos das mulleres e berramos: viva o 8 de marzo, viva a loita das mulleres. Na comisión informativa xa se deu aviso de que se había algunha emenda que se trouxera ali para poder chegar hoxe a ter unha declaración institucional, porque nos parece importante que aprender dos erros, xa que o 25 de novembro foi un pouco así como foi
quedamos co compromiso de asumir o erro e mellorar. Nesta vez si traemos a declaración e si que trouxemos para poder debatir entre os grupos políticos. Non se presentou ningunha emenda. O Partido Popular si xa mostrou que iba a dar o seu apoio en pleno para que esta declaración salira adiante. É un texto bastante claro, é dicir, non creo que haxa que defender o que di o propio texto, mas sí que nos parece moi importante que sexa unha declaración e non unha proposta que quede no vacío, que todo o que aí se recolle, especialmente no referido ao que atinxe ao Concello de Muros, que é ese compromiso aférrimo que temos que ter e manter coa protección dos dereitos das mulleres, sexa algo no día a día, non que quede nun papel. Neste sentido, non está aquí recollido, pero sí que nos gustaría recalcar e enorgullecernos de que o Concello de Muros é un referente en canto á igualdade no sentido de representación neste salón de plenos, no que as mulleres son maioría, en sentido de que van varias legislaturas nas que as persoas que encabezan a alcaldía son mulleres, no sentido de que varios partidos políticos levan xa anos cunha muller ao fronte, e todo isto aquí é como algo moi normalizado, pero que por desgracia no resto dos concellos, incluso nos limítrofes con nós, non ocorre. E aínda que non este aquí recollido, sí que nos gustaría expresalo que quedara dito de que Muros ten un compromiso moi forte co feminismo, coa igualdade efectiva das mulleres e dos homes no que ten que ver a política. En este sentido, témonos que parabenizar todas e todos e seguir neste camiño. Nada máis. Ben, Partido Popular? Bueno, pois xa nos manifestamos que a nosa posición neste sentido sempre foi clara. Estamos por a labor de que este tipo de acordos se fagan por unanimidade, aínda que non coincidamos plenamente co contido da proposta. Como ben decía a señora Martínez, pois xa o 25 de novembro, pois a pesar de que xa o manifestamos así, a pesar de que non se contase con nós, é certo que se pediu disculpas con algún pero. Pensamos que eran sinceras, a verdad. O que pasa que nos encontramos coa sorpresa de que chegamos á comisión informativa e o primeiro que nos dixo é que nos enviara desa proposta ao grupo de portavoces para facer achegas ao texto da declaración institucional, e iso non foi así. Non se enviou ningunha proposta ao grupo de portavoces, ou polo menos nós non a recibimos. E a partir de aí, bueno, pois se fai un pouco difícil manter a fe. Vale. A proposta que nos presentades non ofrece ningún tipo de acordo, non facedes mención a sobre si se está a facer, nin o fixestedes agora na exposición, algunha actuación desde o Concello, non vemos ninguna programación sobre este tema, non vemos vontade de executar acordos que se adoptaron en exercicios pasados, non vimos ninguna charla, ninguna visita, ninguna xornada de formación, como se deron outros anos, pois en competencias digitais para mulleres, por exemplo, ou algunhas charlas específicas que se deron dirixidas a mulleres, de promoción de muradanas destacadas en distintos sectores. Non vemos nada deso, e a verdade é que é unha pena. Vale, é unha pena, porque ademais a nosa vontade e a nosa inclinación pois é a apoiar este tipo de acordos. O fixemos sempre e tratamos sempre de incorporar as distintas suxestións que nos fixestedes en outros anos. O certo é que nós para esa comisión si traíamos algunha proposta con acordos máis concretos. Pois queríamos propoñer que o Concello promovera adhesións dos locais de ocio nocturno, por exemplo, o protocolo de actuación contra as violencias sexuais e LGTBfóbicas, que se reforzaran os plans de conciliación, que se fomentara a empregabilidade das mulleres no tecido económico local con algunha medida, que se aplicara a perspectiva de xénero na elaboración dos orzamentos municipais, que o Concello se integrara no sistema Biogen. Bueno, son propostas que en todo caso deixamos aquí, lles invitamos a que as leven a cabo, porque xa sabemos como
non se cansa de recordarnos a portavoz socialista que agora deciden vostedes, pois o que lle pedimos é que decidan, aínda que sexa cas propostas que facemos outros, porque estas, bueno, están baleiras de contido, é un pouquiño párrafos de distintas propostas de outros anos recollidos aquí e postos. En todo caso, pois como digo, sí que temos un compromiso con este día en particular, con esta celebración, con loitar e seguir traballando pola igualdade e, polo tanto, pois vamos a votar a favor da proposta, aínda que, bueno, pois coa decepción que nos supón esta situación. Rematou? Sí, gracias. Señor Lago Álvarez. Santo Dios, santo inmortal, de forma moi telegráfica, todo cando se diga en favor da muller será sempre pouco, sempre será pouco. Me parece pouco a proposta que se trae, máxime cando está copiada da mesma proposta que fixo parágrafo a parágrafo o Grupo Municipal do BNG no Concello de Ourense no ano 2023, que non é cousa mala en absoluto, pero esperaba que se dera con algo máis de interés ou imaginación. Pola miña parte, a proposta é perfectamente válida e reitero que todo canto se diga en favor da muller sempre será pouco. Gracias, Presidenta. Ben, Partido Socialista. Pois eu, nada, simplemente dentro do Partido Socialista estamos de acordo ca declaración institucional que fixo o grupo de goberno. Non é unha área na que nós traballemos, por iso prefiro que se defenda a concelleira Martínez. Igual que Manolo, estamos totalmente de acordo que todo o que se faga está ben, todo o que podamos sumar entre todos está ben, sigamos adiante cos dereitos da muller e intentemos chegar o máis adiante posible. Señora Martínez Romaní, quere comentar? Sí. Home, a ver, para empezar, as propostas que trae a señora Monteagudo pareceme estupendamente. O que pasa é que non se pode enorgullecer de dicir que vai a leválas á Comisión Informativa despois que na Comisión Informativa claramente dixo que non tiña nada que aportar. É dicir, entendo que as Non dixe que non tiña nada que aportar, estíveme de feito. Xa, cando se preguntou, alguén ten algo que comentar, non teño nada que aportar. Bueno, pues, pareceme maravilloso as propostas que fai. De feito, vamos a contestar a maioría delas. En materia de conciliación, hoxe mesmo firmáronse dous convenios, un ca AMPA do Valdexería e outro ca AMPA do Ricardo Tobío, conforme o Concello garante a viabilidade e o futuro do servizo de madrugadores durante este curso. No referente á programación de marzo, informolle de que mañá sae a programación, na cal se esténdese desde o día 5 de marzo ata o 22, así que mañá poderán ver a programación. No que se refire ao ocio nocturno, estamos traballando niso. Xa saben que se constituíu agora mesmo, non, durante estes meses pasados constituíuse a agrupación de hosteleiros do Concello de Muros. Unha vez que agora xa están en firme e teñen vontade de colaborar co Concello, tamén se lle vai facer unha proposta de colaboración sobre intervención e os protocolos a seguir se produce algún tipo de violencia ou se unha muller reclama atención dentro dun establecemento hosteleiro neste caso. Así que sí que estamos traballando nesas vías, independentemente de que se viran ou non. Curiosamente o das AMPAs firmouse hoxe, que a programación sale mañá, pero de todas as maneiras o que aquí se trae é unha proposta de declaración institucional na cal nos entendemos que os acordos deben de ser mínimos, porque o importante é transmitir unha idea, non establecer unha serie de acordos que despois ao final poden quedar en saco roto. Sí que se recolle o firme compromiso coa protección das mulleres e
o mínimo, digamos, no que temos que estar todos de acordo. Despois, cada quen, como vostede dixo, pode estar máis ou menos de acordo co documento que aquí se trae ou ca forma de entender o que é o feminismo ou o que é protexer as mulleres. Outra das cousas que vostede dixo, que son os orzamentos con perspectiva de xénero, tamén se está a levar a cabo, como sabe, estánse facendo os orzamentos, é unha dos apartados indispensables que ten tanto o noso grupo político como este goberno, é que teñan perspectiva de xénero, é unha parte para o CIN ou para todas as actividades que se leven a cabo. Entón, non sei se me quedou algo máis do que vostede comentou e quere que lle responda, pero sí, estamos traballando niso, sí, estamos facendo cousas e, casualidades da vida, pois non se viron aínda a día de hoxe. Partido Popular. Bueno, pois nada, pois moitas gracias. Que os orzamentos se fagan con perspectiva de xénero foi un acordo municipal que xa se adoptou na anterior legislatura, como outros, que non se lle está dando cumplimento. A nós parecenos moi ben, xa lle digo que a idea que nos tiñamos sempre se fixeron acordos nas declaracións institucionais do 8 de marzo e en moitos casos a instancias vosas recollendo as vosas propostas, se ve que agora, como estades en outra posición, pois deixades os acordos ao marxen, porque, bueno, é máis fácil propoñer desde fora que desde dentro. O que traemos aquí, as propostas que vos presentamos, pensamos que son perfectamente asumibles e perfectamente factibles. Se xa se están facendo, pois estupendo, seguro que se poden mellorar, e entonces se vostedes se molestan ou se interesan en que as nosas aportacións as que podamos facer non os comunican, pois estupendo, pero se non nos comunican, pois, bueno, xa pouca aportación podemos facer, vale? En calquera caso, xa lle digo, a nosa idea en este caso, como en outro tipo de declaracións referidas a estas efemérides, pois sempre buscar o consenso, aínda que, como lle digo, non coincidamos plenamente co que pon a proposta. Rematou? Sí, gracias. Señor Lago Álvarez. Primeiro, creo que o Partido Socialista. Creo que sí. Vamos, perdón. Igual, nada máis que añadir. Mais. Pola miña parte, simple e llanamente. É dicir, de anos atrás, todo este particular sobre o 8 de tal, do internacional, vense rodeado de unha serie de actividades por parte do Concello, non? Que o Concello en sí, o goberno municipal, ten competencia para decir, acontecer, que vou facer, que non vou facer, está moi ben. Pero, de alguma maneira, para anos próximos, que todos e eu o primeiro viva moitísimos anos máis, darnos un poquinho conta e pedirnos algo de opinión acerca de alguna actividade que se poda facer, programar e executar. Solamente eso, non é pedir ninguna cousa rara, nin extraña, nin tonga tal. Confirmo, votarei a favor da proposta do Goberno Municipal, da Alcaldía, en referencia a honrar o día que é. Señora Martínez Romanizo. Sí, hai unha cuestión que se me olvidou comentar antes, que se fixose referencia ao sistema Bioxen. Como vostedes saben, supóñome que saben, dous dos policías locais que temos actualmente en plantilla vanse xubilar. Entón, o requisito mínimo son ter tres policías, dous que serían os que formarían parte do sistema Bioxen e unha maiores. Se van xubilar estas dúas persoas e no momento, no proceso, no que sustituímos as súas prazas, vai ser moi complicado telo vixente, polo tanto estamos esperando a que se cubran esas prazas e unha vez que se cubran esas prazas adherirnos ao sistema Bioxen para non ter un período de non actividade ou de, non sei exactamente como sería o nome, de faltar os requisitos mínimos, basicamente. Entón, é unha cousa que sí que estamos barallando, que sí que se preguntou, que sí que incluso a FEGAN se interesou
por nós, porque somos, en principio, por postos de traballo, concello candidato a este sistema ou a participar neste sistema, mas hai un inconveniente por detrás que é estas xubilacións, polo tanto, temos que esperar neste sentido a que se xubile e cubrir a súa praza para poder facelo, porque nos entendemos que a prioridade é telo implantado e perfectamente regulado e non pasar altas e venidas de unha xubilación, sacamos praza, non se cubre, estamos en plantilla menos dos que corresponden, entón por eso estamos á espera deso, pero si é unha das cousas que tamén temos encamiñadas ou polo menos prioritarias para facer. Algo máis? Ben, pois entón pasamos a votar a proposta de declaración institucional. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. Ben. Punto terceiro. Proposta de acordo da modificación do cadro de persoal anexo ao orzamento municipal para o ano 2021, prorrogado para o ano 2024. Ben. Paso a lerlles o acordo. A modificación do cadro persoal do Concello de Muros do ano 2021, prorrogado e publicado no BOP número 124 do 5 de xullo de 2021 no referente á praza da axente de sostibilidade encadrada como persoal laboral que quedaría como segue. Denominación do posto de traballo, axente de sostibilidade, réxime laboral a tempo 100%, salario base 17.381,82 euros, número de trienios 4, trienios 2.243,26 euros, pagas extra 3.270,84, complemento de destino 0 e complemento específico 0. Segundo, publicar este acordo no tabuleiro de edictos da Corporación e no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por un período de 15 días hábiles. Ben, esta modificación no cadro de persoal ven dado pola gran carga de traballo que ten actualmente esta praza, posto que, no seu momento, cada vez que surxía unha tarefa nova relacionada mínimamente con algunha tarefa medioambiental, acumulábase a esta praza, aparte de que nos últimos anos os requerimentos en materia medioambiental por parte das distintas administracións son moito maiores, así como a carga de traballo, sen ir máis lonxe, nos últimos 10-15 anos pasouse aumentou considerablemente o número de bombeos que ten o noso saneamento. Esta persoa encárgase de facer todas as comunicacións relativas a augas de Galicia, tanto de saneamento como de abastecemento, encárgase de facer as comunicacións todas dos temas de fincas e de prevención de incendios, encárgase de coordinar diferentes actuacións que fai tanto Protección Civil como o Grupo de Emerxencias Supramunicipais, encárgase de buscar conseguir elaborar e demais distintas propostas e proxectos de subvencións, fai tarefas, actividades, non tarefas, de educación medioambiental tanto co público en xeral como cos colexios e numerosas actividades a maiores. Cando nos chegamos, tiña en débeda, por así chamarlo, máis de 100 horas que se debían compensar. Era inviable. Naquel momento era difícil. Despois da crise dos peles resultaba xa prácticamente inviable que seguise facendo o seu traballo con normalidade, con unha xornada do 50% como tiña. Entón, aínda que a previsión é de que os orzamentos saian nos vindeiros meses e que a RPT se traia a negociación tanto co persoal municipal
como logo a votación en pleno a finais de ano, é urxente, moi urxente, que esta praza se cubra con dotación de tempo. Entón, decidimos traelo así, porque evidentemente hai tarefas que urxen, que hai que facer e que non se pode seguir con unha xornada do 50% como estaba actualmente esta praza. Partido Popular. Bueno, nós estamos totalmente de acordo no incremento da xornada da xente de sostibilidade, foi unha cuestión que xa no seu día nos planteamos e ainda que había bastantes problemas, o que pasa que, bueno, polo que deducimos polo informe que fai o señor interventor de que non vai a ser efectiva este exercicio, polo que parece poñer aquí, porque tampouco di moito. Queríamos saber tamén se este asunto se levou á mesa de negociación do personal, que entendemos que terá sí que se levou, que ir. Xa foi. E, bueno, pois que nos gustaría que se acelerasen os trámites, pois, para facer efectivo este acordo, se é posible, aínda que xa digo, co informe que hai aí, pois, non parece deixalo así no aire. E tamén nos gustaría saber se teñen pensado, pois, atender outras solicitudes que tamén se plantearon aquí neste pleno e que nos mesmos trouxemos non hai moito tempo, pois como é a creación dunha plaza de auxiliar de intervención e, bueno, pagar algún trienio que ainda está pendente e ir un pouco, bueno, pois en este sentido as xestións que teñen pensado facer ao respecto. Ben, contestolle despois a todo xunto. Partido Socialista. Nada, eu simplemente nombrar todas as tarefas que está desenvolvendo a técnica medioambiental. Non sei se foi no pleno anterior que se dicía que a quen traballa hai que pagar o que lle corresponde. Esta chica, neste caso, ten unha carga de traballo moi grande, creo que se merece, entonces, pois, dentro do Grupo Socialista estamos totalmente de acordo. Nada máis que decir. Señor Lago Álvarez. De maneira telegráfica, a mí me chamou a atención de todo este expediente que únicamente no informe da intervención municipal se fixera relación ao seu nome, porque tanto na proposta da alcaldía como no informe de secretaría pois non aparecía o nome da persona, pero independentemente do nome, o que está claro que según as tarefas que ten encomendadas é imposible que poda cumpliras en media xornada. O teño moi claro. En consecuencia, pola miña parte, non vou dicir que non, independientemente das comas mal colocadas do informe de intervención. Gracias, señoría. Ben, bueno, pois vou comenzar por contestarlle ao señor Lago Álvarez. Non pon o nome porque falamos de prazas, non de persoas. É a praza que se modifica, está ocupada evidentemente por unha persoa, pero se esta persoa mañá marcha e entra outra, a praza segue a ser a mesma. Falamos de prazas, por iso que modificamos, no cadro de persoal aparecen prazas, non aparecen nomes. Logo, evidentemente, son persoas as que cubren cada unha das prazas. Pero o que modificamos é a praza de traballo. Por iso non aparece o nome máis que no informe de intervención. En canto ás preguntas, os apuntamentos do Partido Popular, estánse traballando na creación de distintas plazas, en cubrir prazas que vostedes mesmos deixaron vacantes e sen adxudicación cando fixeron o orzamento do 21, especialmente hai que cubrir plazas, é certo, a do auxiliar administrativo para o Departamento de Facenda é unha das que urxen moitísimo as prazas da Brigada de Obras que se deixaron sen dotación orzamentaria no orzamento do 21, urxen moitísimo as prazas da Policía Local,
que tamén se deixaron sen dotación orzamentaria, porque precisamente o que comentaba a compañeira Martínez Romaní sobre o sistema Bioxen ben lacrado por esta falta de policía local. Sabe ben tamén a nosa compañeira Maneiro de Seguridade Cidadá cos problemas que se atopa o Corpo de Policía Local para poder cubrir a vixilancia de toda a semana e as dificultades que hai para isto. Pero é un traballo que outros non fixeron, que nós tivemos o compromiso dende o primeiro día de leválo a cabo, en no que se está traballando, e si, estáse negociando coa mesa de negociación. Esta modificación do cadro de persoal trouxose a mesa de negociación xa hai un mes. Eu creo que foi na última, fai un mes, falouse coa mesa de negociación e aceptaron a modificación, virona ben, tamén a ben necesaria, entón ben co visto bo da mesa de negociación, evidentemente. Segundo turno de palabras, Partido Popular. Bueno, efectivamente, nos orzamentos do ano 21 houve que deixar algunhas plazas en dotación orzamentaria. O que vostede se encontrou, en todo caso, foi unha plantilla estabilizada, onde se fixo un proceso de estabilización de todo o personal eventual, que era un volumen moi importante, vale? E onde se encontrou pois a xente xa, bueno, as plazas estabilizadas e un concello medianamente ordenado despois do que nos encontramos cando chegamos aquí, que era bastante máis grave do que encontrou vostede. Entre outras cousas, pola altísima conflictividade laboral que había e que se foi resolvendo, pois, non toda, porque algunhas cousas quedaron independentes, pero bastante da que había, e unha plantilla estabilizada. O que ten que facer vostede agora, pois fágao, vale? Nós o que teñamos que facer tamén xa o fixemos. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista. Nada máis. Señor Lago Álvarez. Nada que aportar. Ben, mire, con respecto aos trienios, direille que nada máis chegar nós, aceptamos trienios que tiñan traballadores os que se debían así como 2 trienios e demais. Vostedes non estiveron 2 trienios, xa non, hai cousas que xa lle tiñan que ter aceptado vostedes e que non lle aceptaron. Pagamos sentenzas que xa estaban en fase executoria e que houbo que pagar con xuros, porque o que un xuiz dá... Nos moitísimos pagamos. Vale, pois nós pagamos as que vostedes debían. Agora mesmo non hai ningunha sentencia en fase executoria, porque se fixo esforzo de pagarlle aos traballadores o que lle corresponde. E faime moita gracia que vostede fale da estabilización, porque a estabilización non a fixeron vostedes, fixeron os traballadores, chámenlle as cousas polo nome. Entón, sen ir máis longe, sí, e vostede ríase deles dicíndolle que non o ian a conseguir, que hai que ter bastante cara para vir aquí falando da estabilización. Pois sí. Pero bueno, como este non é o punto que estamos a debatir hoxe, vostede di que é algo que tamén quixeron facer, pero que non fixeron, igual que o do auxiliar administrativo, tampouco fixeron, inda que o quixeran facer. Nós temos compromiso de facelo, nós temos un firme compromiso cos traballadores e co respeto do dereito dos traballadores, porque... O respeto é moi importante. Sí, o respeto, verdad que é moi importante. Parece mentira que o diga vostede, pero bueno. Como lle digo, dende o primeiro día eu deixeille moi claro aos traballadores unha cousa: se eu quero que as cousas vayan ben, teño que ter a eles contentos, porque son eles que nos van a facer o traballo. A min tócame dirixilos, pero ao final que nos doblan o lombo son eles, e que nos quitan o traballo desta casa adiante son eles, porque eu non son que non fai todo. A min tócame dirixir, pero traballan eles. Entón hai que respetar os dereitos, cousa que no seu mandato, ata onde nós sabemos, non se fixo. Pasamos a votar. Pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Ben. Pois entón, punto número 4. Aprobación do regulamento de premios de deportes para deportistas do Concello de Muros. Señor Torea.
Cuestión de orden. No, vai presentar unha emenda. Eu tamén. Vale, pois primeiro presenta ele e logo presenta vostede, vale? Bien, bien. Deixate unha Manuel. Espera, que a Manuel. Ben. Señor Torea, explica a emenda. Logo vostede, vale? Vale, a emenda ven porque había unha proposta por parte do señor Lago Álvarez dun engadido nos xurados dos premios do deporte. El dixo que prefería que houbera representación de todos os grupos políticos. Nós valorámolo. Bueno, o que vos explico aquí é que todos os grupos políticos teñen representación, pero non só os en este caso, os da oposición, sino tamén os grupos que formamos o goberno. Por que? Porque neste sentido, o que está aquí redactado fala de alcaldía, concelleiro de deportes, técnico deportivo, bueno, é todos un representante de cada asociación deportiva. Vos dixestes que queríades añadir un representante de cada grupo, pois nos añadimos que tamén o resto de grupos teñan un representante, porque tanto a alcaldía como nós non, o sea, somos concelleiro, neste caso, concelleiro e alcalde, non estamos representando o noso partido. Entonces, o añadido, en vez de ser 2 membros máis para os tribunales, serían 4 membros máis. O sea, a parte de alcaldía e concelleiro, un de cada grupo, máis os técnicos e os representantes de cada asociación. Non sei como vedes, máis ou menos era o que pedíades vos. Debatimos primeiro esta emenda e logo presenta o señor Lago Álvarez a... Conxuntan as dúas. Conxuntan as dúas? Conxuntan as dúas. Retira entón a súa... Non, quero explicala. Bueno, pois mire... Falo aquí de Pax Internis. A pesar de que me vai chamar vostede, vai dicir vostede que é unha cuestión de orde, voulle deixar que defenda a súa emenda antes de que falemos os demais. E así, xa que se trata do mesmo, axilitamos. Tanto do mesmo. Por a cual... A ver, pasa por aquí que lle acerco. Me quedo con unha copia é tanto do mismo. Hai un engadido. Si se me permite. Explica a súa emenda. Rápidamente. Dereito como ampara, voy a presentar emendas. Bien. O apartado 5.1, que é o relativo tal, aos referidos xurados, engadindo que se contemple que tamén formarán parte dos mesmos 2 membros máis que se corresponderán con un representante de cada un dos grupos municipais que non forma parte do goberno municipal, sin mingua de que se amplíen máis o número de membros do goberno municipal para garantir o que en dereito se coñece como Pax Internis. É dicir, pido que os grupos que non formamos parte do goberno municipal formemos parte dese xurado, aínda que aos efectos de ampliar, está ampliado, a túa emenda, a emenda do Grupo Socialista está perfectamente ampliado, pois estamos de ointes para participar do proceso. Simplemente eso, combina unha con outra, pois perfectamente, tal vez a presentada polo Grupo Socialista máis explícita, insisto. Pax Internis, non pasa nada, non pasa ren, como din en Louro. E da miña emenda, o último parágrafo do punto 5, onde se refire que no caso de empate terá voto de calidade, refiro tal como está escrito, alcalde-alcaldesa do Concello de Muros. Se elimine do regulamento, xa que a figura do voto de calidade non presta nadiña aos tempos que corren. E, en todo caso, que se redacte de maneira que acontecido empate se volva a debater e se o xurado reincide na súa apreciación en novo empate, que o premio posto a votación
quede deserto. O tema do voto de calidade, ainda que a lei o recolle golpe de pleno, a calidade é o que é. É o que é. Dicir, en definitiva, pido eso, que vamos, que non é causus belli, nin causus que sea verbum dei, moito latín. De cando funde de Ocupa na Universidade de Santiago a estudiar latín. Bien, simplemente eso. O primeiro apartado creo que coincide perfectamente ca emenda presentada polo Grupo Socialista, e o segundo é un engadido de que non se dé con caso de voto de calidade, que en ningún caso con esta ampliación se vai a producir. Que en todo caso en Muros temos o que temos, uns grandes equipos deportivos, uns grandes deportistas, e non vai haber moito que discutir, é o que hai e hai que reconocerlo. Ben, para regular as intervencións e chegar a un acordo entre as dúas enmendas, entendo que hai vontade de incluir e de acordar, se vos parece, para que logo non saian vídeos cortados do pleno do espectáculo que a veces se dá, facemos un receso e debatimos entre os 4 grupos como queda a emenda. Agradecido, e igual que aproveito para levar a pastilla. Vale, digo vale. Receso aquí, vamos aquí dentro. Vamos sí, a publicidade. Non salimos. Podese aproveitar para salir, home. Pero refiérome a que, facemos un corte de ir a publicidade evitamos andar así co tema, facemos unha emenda en común entre os 4 grupos, no? Que é xa que hai vontade de engadir aos grupos que formen parte da oposición, da oposición, irían todos. Estuvemos dándolle voltas a ver como enfocábamos, si se poñía un número de representación.